Bueno, Fisterra parte dun soño que estiven acariñando durante moitos anos, que é a aproximación ao relato curto galego a través de escritores de parte das mellores plumas galegas, porque como é un anuario do relato curto, non podíamos esgotar os mellores no primeiro exemplar, senón que senón chegaríamos ao terceiro e se ninguén querería participar. Entonces é unha selección de escritores no que leva unha gran porcentaxe de participación femenina, chega ao 40%, pero agora está a punto de sair o número 2. A novedade é que o primeiro fixémolo con Linteo, editorial de Ourense, e a novedade agora é que o segundo sai con Edicións Xerais, e o segundo xa leva o 50% de participación femenina. É importantísimo que a muller antes sobresaía no mundo da poesía e agora no eido do relato curto está habendo grandes valores por parte de autoras ao mellor de 30 anos, de aí para arriba. Entón, quer dicir que quedan moitas xornadas de gloria na literatura galega. Efectivamente, hai até 40 anos de diferencia de idade, o sea que entran distintas xeneracións, tamén é tema libre, e a idea sigue exactamente no mesmo estilo e na mesma dirección. Solamente que o primeiro e o segundo son en torno a 40 autores, tamén o segundo, que sairá exactamente nos primeiros días do mes de abril por parte de Edicións Xerais, e o terceiro xa só levará 17 autores, porque hai que empezar a dosificar tamén. O sea, quen promove isto é Amigos do Libro Galego, Artes e Letras, entonces tamén por iso cada libro leva unha lámina, o primeiro vai de Acisclo Manzano, a lámina de Acisclo Manzano, que é As Deusas de Fisterra, o segundo é de Manuel Bociños, outro, ourensano adotivo. No terceiro xa vai unha autora femenina, con outra cidade, porque sempre se escolle un topónimo, un elemento xeográfico de Galicia. Todo se fai desde Ourense, pero é con vocación de estar en toda Galicia e resaltar distintos escenarios, ainda que non teñen por que perteñecer ali os autores, senón que, por exemplo, de Fisterra foi un viaxe virtual ao final do camiño, diante onde Galicia mira o mundo, porque en Fisterra, se miras para diante, tes América, se miras para baixo, África, e para atrás, tes Europa, o resto de Europa e Asia. O que é de Amigos do Libro xa é o que sai no mes de abril, pero logo é que no mes de maio sai outro que é como se fora a continuación, pecha ciclo, de Un tiro para Méndez Ferrín e outras historias. O sea, é outro libro personal, sobrevivencias con escritores, literatura e outras cousas, o sea, que no que se combina desde un pouco o relato curto, pero tamén ao mellor ensaio. Son cousas que foron vivencias con escritores e tamén fragmentos de textos sobre escritores feitos durante os últimos 30 ou 40 anos.